O Partido Socialista de Pontevedra xa ten candidato ás eleccións municipais de maio de 2023. Iván Puentes foi designado por aclamación esta tarde pola Executiva Municipal. Foi posible despois de que esta mañá Tino Fernández retirara a súa candidatura ás primarias a 2 días da votación. Quero agradecerlle o seu xesto, quero agradecerlle a súa retirada, a retirada da súa candidatura, unha vez que entende que, que a outra que eu encabezaba goza do apoio maioritario da Agrupación Socialista de Pontevedra e que, por tanto, co seu xesto facilite esa transición e facilite tamén a conformación da proposta de equipo e da proposta programática coa que o Partido Socialista se presente ás próximas eleccións municipais. Fernández, actual voceiro municipal socialista, anunciou o seu paso atrás, o tempo que criticaba duramente a Executiva Municipal do partido. Acusou unha de falta de neutralidade, apoiando claramente a candidatura de Puentes. Hai unha clara situación de enfrontamento da Executiva Municipal conmigo, porque hai importantes discrepancias en cuanto á liña política, e iso fai que, no caso de salir vencedor das primarias, como eu creo que podería salir vencedor das primarias, íbamos a vivir situacións de moita crispación, de moitas discrepancias, que nos iban a dificultar a todos, a min e a agrupación, a vida política e o desenvolvemento dun proxecto político serio para Pontevedra. Pola súa banda, Iván Puentes non quixo entrar a valorar estas acusacións. Agradeceu a Fernández o traballo realizado estes anos á fronte da formación. Un traballo que por riba das discrepancias e por riba das diferencias que puidésemos ter sobre o papel que o Partido Socialista ten que xogar en Pontevedra no próximo mandato municipal, pois hai que poñelo en valor. Non vou entrar nese tipo de críticas, insisto, as entendo desde o punto de vista persoal, son momentos complicados. Para Puentes abrese agora unha etapa para preparar o mellor equipo e a proposta que levará o Partido Socialista para convencer os pontevedreses e intentar liderar o vindeiro goberno municipal, un futuro no que Fernández non cree que teña cabida. Eu non estou por tensionar as relacións con ningún socio de goberno porque sí, non? Nin estou por arrimarme a rivais políticos da dereita pensando que así se vai a conseguir algún beneficio electoral. Eu non estou por eso, non estou por xogar partidos de fútbol co Partido Popular. Entón, é bastante difícil pensar que pode haber calquer tipo de entendemento. Eu non me vexo nunha candidatura encabezada por Iván Puentes, a verdade, non? Agora o nomeamento de Puentes terá que ser ratificado pola Executiva Galega do partido.